Buenas tardes a todos, de nuevo una semana más en el vestuario y esta semana con Suso Lata, jugador de la casa, jugador de cantera, en la previa del partido contra el Pol allá en Lugo. Buenas tardes, Suso. Buenas tardes. ¿Cómo ves el equipo en este tramo final de temporada? Bueno, agora cando máis temos que apertar, eu creo que estamos moi ben. Notas un pouco máis a exigencia esta nos últimos entrenamientos. A verdade é que hoxe non moi ben. ¿Crees que el partido contra el Pol puede ser clave? A ver, é un partido que do meu punto de vista é bastante importante, tamén polos outros enfrentamentos que hai un paio saco o Sofán, hai algún dos vais a deixar puntos. Eu creo que é un partido importante para facer o empate do paio saco outro día, así que eu creo que sí. Siempre es complicado jugar fuera. ¿Qué partido esperas el domingo en Lugo? Sempre é complicado xogar fora, non se vai poder desplazar tanta xente de aquí, o campo é moi grande, as dimensións así de equipo profesional. Non sei, eu espero un partido aberto a nivel de gols, non sei se nos vai beneficiar ou non, como é un campo tan grande, eu creo que vai ser un partido aberto. ¿Esperas del rival? ¿Esperas un rival que vaya más a presionar, que os vaya a esperar? ¿Rival más duro, más blando? A verdade é que non o sei, eu creo que va pola calidad dos xogadores que teñen, que son xente que, bueno, se te vas a mirar as categorías nas que xogou, pois xogou sempre bastante arriba, pois eu creo que van a intentar propoñer eles, presionar alto, ter o balón, entonces a ver como nos adaptamos nós a eso. Muy bien, Suso, eres un jugador de la casa, prácticamente toda la vida en el club. ¿Qué significa para ti llegar al primer equipo? Bueno, pues é algo con que, bueno, cando empezas aquí desde pequeno, cos teus amigos, pues soñes con eso, sempre viñen ver órdenes, cando estaba en terceira, sempre que xoguei aquí sempre viñen ver, entonces é algo que te motiva sempre, é chegar cos amigos de toda a vida, que hai a generación da miña edad que chegaron moitos, pois é un orgullo e mola moito, a verdade. Muy bien, tuviste una etapa en Bizoño, en Primera Autonómica. ¿Qué te aportó esa experiencia? Pois a verdade que aportoume moito, un campo, unha categoría moi dura, desplazamientos, foi a Liga da Costa tamén, aprendes moito pola competitividade que hai, por eso, porque na Liga da Costa apretan moito, desplazamientos de Umbría, Muxía. ¿Te ayudó a competir mejor este año en esta categoría? Eu creo que sí, porque no que máis se nota a diferencia do salto de categoría é no ritmo, na competencia, e eso igual me fixo adquirir algo de experiencia. Podríamos decir que el año pasado fue un punto de inflexión dentro de tu carrera. Pódese dicir que sí, foi unha temporada moi boa tamén a nivel de goles, entonces eu creo que sí. Y bien, en esta temporada, Suso, ¿cómo te estás encontrando? A nivel personal estou me encontrando bastante ben, non sei exactamente cales eran as expectativas que podría ter a xente de mí ou non. Eu, lógicamente, confío en mí mismo, entonces creo que estou facendo bastante ben, polo menos no meu rol, entonces moi contento por agora. ¿Hasta dónde creéis que se puede llegar? Bueno, pois ao final, non sei, é algo que é difícil de decir, pero bueno, a donde queremos chegar está claro, entón eu creo que se todos traballamos ahora ao final, este tramo apertar o que nos queda, pois o playoff está aí. Y antes de partir para Lugo el domingo, ¿qué le podemos decir a la gente de Londres? Bueno, é un desplazamiento moi lonxe, entonces está claro que non vai haber moita xente que se pode desplazar, pero o que se lle pode pedir é que en todos os partidos que quedan da casa que veñan a animar o máximo que poidan, porque a verdade é que partidos como o outro día de San Tirso notouse moito, moita xente que se desplazou e dá gusto xogar así, entonces que animen e que apoyen o máximo que queda, sobre todo nos partidos da casa. Pues muy bien, muchas gracias, Suso. Gracias a ti.